A Dirección Xeral de Patrimonio ordenou paralizar as obras do Auditorio de Chantada despois de que traballadores da empresa encargada de leválas a cabo acharan restos arqueolóxicos nos terreos onde se está a construir o novo edificio. Trátase de pezas de barro como cuncas, ánforas, moedas e xoias que parecen ser datadas do século V, posiblemente restos dos romanos. Deste xeito, hoxe retiraban seus traballadores da zona que se pechou para que os curiosos non se chegaran a toxacemento e que non se moveran e robaran as pezas atopadas as obras permanecerán paradas ata que Patrimonio faga os pertinentes estudios. Segundo fontes extraoficiais, os traballos de exploración darán comezo a vindeira semana. O LUNS, arqueólogos e técnicos ocuparán as instalacións para facer unha serie de probas e análises dos restos achados e establecer a extensión que ten o xacemento. Un achádego que pode paralizar permanentemente as obras do auditorio e incluso facer que se tire o construído, pero para sabelo, haberá que esperar a resposta de patrimonio.